Imos cantando e rubando maioral desta cuadrilla. Imos cantando e rubando e ganando a nosa vida. O remate da temporada da sega producía nas cuadrillas unha doble ledicia. Por unha banda representaba a volta á casa e por outra era a hora de recibir os cartos que con tanto sacrificio gañaran. Era o momento no que o maioral e o trasmaioral percorrían os caseríos nos que estiveran a traballar para proceder a recardar os cartos dos xornais. Rematada a recadación, a cadrilla reuníase na palleira ao redor dunha manta para facer a distribución dos cartos. Primeiro, abonábanse as gratificacións en función do lugar xerárquico e de responsabilidade que cada quen ocupara. Rematadas as gratificacións, procedíase ao reparto do resto do diñeiro, facendo tantos montóns como membro estivera a cuadrilla, empezando polo maioral ata o último atador, pero de xeito que cada atador recibía metade do que percibía cada segador. Xa todos ben ledos, adoitaban a chegarse á taberna para celebrar que a temporada tivese rematado satisfactoriamente. A señora está vindo, ímonos indo galego, galegos ímonos indo.